punto, que ser puntuais nesta vida. Supoño que me escoitades ben, supoño. É que me vedes, iba a dicir ben, pero que me vedes pois como son. Non sei se ben ou mal, pero é o que hai para ver. Estaba pensando eu xusto agora cando estaba entrando. Bueno, chegou Silvia. Bueno, xa ves aí o conselleiro dando as benvidas. Que pasa? Que vou ter que desactivar ao conselleiro ou que pasa? Veña, parade xa. Estaba pensando eu, xusto cando estaba empezando, bueno, ese... Mentres vos vedes esa pantalla de que vai comezar o directo en nada, pois eu estou aquí, esperando a que... Bueno, porque en Twitch funciona así. Hai que ter unha pantalla de inicio, esperar un pouco, para que Twitch avise, e veña a xente, e todo isto, bueno. Entón estaba pensando que probablemente sexa esta unha das últimas veces que vou falar do concurso de méritos. A verdade é que, mirando así a cara atrás, mira que levo falado do concurso de méritos. Eu penso que nunca falei tanto de nada como do concurso de méritos. E a pesar diso, a pesar de levar tantísimo falado do concurso de méritos, a pesar diso, agora no prazo de reclamacións estoume dando conta. Dicísme por aí que estou sendo moi optimista no de dicir que será unha das últimas veces que falo do concurso de méritos. Unha das últimas veces vai ser. O sea, isto xa non dá para máis. Pero iso, que aínda así, despois de levar tanto falado e tanto explicado, e tantos vídeos que fixen aquí en directo, e tantos vídeos que publiquei para YouTube sobre o concurso de méritos, tutorial extensísimo incluído, onde aí se explicaba a maioría de cousas que agora moita xente pretende reclamar, e iso é o que a min me frustra. Realmente que me frustra, sabes? O sea, pasar tanto tempo dicindo aquí cousas e que, por exemplo, che veña xente como a hoxe polo traballo intentando reclamar cousas que xa deberían estar hiper mega super claros. A min, Dios, é que me frustra totalmente porque en plan, non me fan un puto caso. Pero bueno, imagínome que a maioría da xente pois pouco teredes que reclamar, pero aínda así levo visto, xa digo, de todo. Levo visto de todo ata o punto de que só nun día que vai teño visto xa xente que vai quedar fora por nada digo no sentido de quedar fora por non entregar certa documentación por pereza, literalmente, vale? Literalmente. Desde iso, desde isto, ata xente que, a ver, se me está escoitando esa persoa, non digo isto con ánimo ningún, só digo porque me chamou moito a atención que recibín un audio dunha persoa que se vía na lista do concurso de méritos e non sabía que facía aí. O sea, non sabía por que aparecía nesa lista, non sabía que era o que estaba vendo. Ata iso. Entón, non sei, eu pola miña parte fixen o que puiden para que saíse ben para todo o mundo isto, pero aínda así algún queda fora por autobremarse de menos, sí, iso é algo que tamén non entendín, porque mira que non insistiría tamén aquí ou a xente que veu polo local, poñede sempre de máis, eu sempre dicía o mesmo, dixeno aquí 1000 veces, por poñer de máis non vos vai pasar nada. Había moita xente, lembro perfectamente, que dicía, eu teño medo a poñer de máis, puntuación de máis, porque pon que o autobaremo é non sei que, non sei... Non, o que estaba dicindo a convocatoria é que o autobaremo era vinculante, é dicir, o que presentes ti aí vai a misa. Entón, moita xente, por medo a ser excluído, por poñer cousas de máis, por pensar que estaban mentindo e todo iso, así de xente eu imagino que non poñería a toda a puntuación que podía ter. Claro, agora atópase con isto de que non se pode reclamar máis da puntuación que teñas ti no teu propio autobaremo. Eu non son dos afortunados. Bueno, os que, a ver, como en todo proceso selectivo sempre hai xente que vai ser a afortunada, a que nos dará envexa,
e xente que non. Iso é así en todos os procesos selectivos. Iso sí, por comentarios que estou vendo estes días nas redes sociais, non vos olvidades nunca de que somos todos compañeiros e compañeiras. Non vos olvidades diso, porque a xente olvídase moi habitualmente de que de que imos todos no mesmo barco. Parece mentira. A prova de galego xa foi, sí. A prova de galego xa ten notas e xa foi. Máis cousas. Bueno, eu penso que hoxe, lóxicamente, vou explicar como se reclama, que tampouco é que teña moito misterio, pero sí que eu penso que vou comentar algunha cousa que vos pode ser de interese, sobre todo para quen estades intentando reclamar ou arañar aí eses puntos, tal, bueno, algunha cousa, os que vedes habitualmente os meus directos, pois xa vos vai soar, porque non son cousas novas, pero bueno, penso que son cousas que igualmente hai que aclarar e volver a contar. Entón, bueno, así dos erros, bueno, xa non sei se son erros ou que son, pero moita xente non sabedes como buscar a vosa instancia porque non vos lembrades do autobaremo que tiñades e queredes saber se vos coincide co autobaremo que vos publica a Xunta, non? É dicir, moita xente non se acorda do autobaremo que puxo e non sabe tampouco como saber onde está ese autobaremo, vale? Entón, para iso, que é básico, pero haberá que explicalo, tedes que ir á vosa sede electrónica na página web sede.xunta.gal, vale? Entón, vou cambiar de pantalla para que poidades ver. Eu estou aquí xa na sede electrónica, vale? Entón, vos identificadesvos. Aquí, na parte de arriba, en últimos expedientes e presentacións, para ver o vosso autobaremo, ides ter que buscar a instancia que teña en código do procedimento, aquí, vale? Ides ter que buscar a instancia que teña o código ED001B, vale? Eu aquí non teño ningunha, porque, curiosamente, eu sí que participara no concurso de méritos, incluso paguei, sabendo que ia a perder os cartos, pero para facer o tutorial, pois paguei tamén. Entón a min sorprendentemente desapareceu unha instancia. Non é, supoño que será porque fun excluído e quitaron unha instancia, pero en ningún procedimento me quitaran, penso, ata agora, ainda que seixes excluído, pero bueno. Iso, vos buscade unha que sexa ED001B, vale? Ides ter, por exemplo, algo así. Teño aquí unha captura que fixen na sede de Emma. Por certo, grazas, Emma, por deixarme capturar a túa sede. Entón, vos ides a toparvos con algo así, vale? Este é un caso complexo, vale? O que estades vendo aquí. É un caso complexo porque aquí vedes que hai varias instancias e de 001B. Isto é unha persoa que participou por varias especialidades, vale? Ola a todos que estades saudando agora. É unha persoa que participou por varias especialidades, entón esta persoa, lóxicamente, ten que ter moito cuidado se quere presentar unha reclamación de facelo na instancia correcta. Vale? Entón vou aproveitar e xa vos explico dúas cousas. Como acceder á nota que vos puxestes do autobaremo, que está na vosa instancia, e xa aproveito tamén para explicarvos como saber en que instancia tedes que facer a reclamación se estades como esta persoa no caso de que tedes 3 instancias. Vale? Primeiro, se son... Hola, Concha. Benvida a Canle, Concha, xa che doi a benvida ao conselleiro. Entón xa digo, vou explicarvos dúas cousas en unha, para que me entendades. Entón, os que tedes así, como hai, os que tedes unha soa instancia, pois xa non tedes ninguna complicación, porque simplemente pulsades aquí no propio procedimento e xa se vos vai abrir esta outra pantalla que vos vou ensinar agora, que é esta. Vale? Cando pulsades na instancia, ábresevos esta pantalla. Entón, aquí, se queredes ver tanto a nota vosa de autobaremo que vos puxestes vos mesmo, para ver se coincide co que vos puxo a Consellería, e tamén para comprobar cal é a instancia na que estades reclamando, teríades que descargar este documento que pon aquí solicitude. Vale? Descargades a vosa solicitude e aí ides poder ver a vosa nota de autobaremo e ides poder ver tamén cal é a especialidade na que estades participando nesta instancia ED001B. Entendido esta primeira parte, que é doada e sinxela?
Supoño que sí, pode seguir, digo eu. Decídeme aí se quedou claro, porfa, no chat aí no momento. Quedou claro o que acabo de explicar? Isto, o que estou explicando é, se alguén ten varias instancias, como saber cal é a instancia na que tens que reclamar se estás participando en varias especialidades e tamén como saber coñecer a túa nota de autobaremo, vale? Aquí te den conta tamén que se tedes dúas da mesma especialidade, na que tedes que reclamar é na última, vale? Sempre na última que presentaste, se presentastes varias da mesma especialidade. Lembrade que o que vos contaban era a última presentada, vale? Vale, isto era o primeiro así que vos quería para empezar contar e que todo o mundo saiba para poder efectuar a reclamación correctamente. Máis cousas que vos quero comentar. Bueno, debe ser esta, aquí está, vale. Vale, o problema este da nota de corte que di, que comenta moita xente aí, que di... iso, Silvia, xa vin a túa pregunta en Discord e diso vou falar despois máis pa diante, vale? Foisemos santo ceo agora mesmo. Sí, o tema da nota de corte. Hai moita xente que, pois, sobre todo onte, hoxe xa menos, hoxe xa parece que cando contestamos os motivos, pois que xa a cousa relaxou, pero onte había como así moita indignación porque aparecía baremada xente con menos nota da que podías ter ti, por exemplo. É dicir, ti igual baremacheste cun 6 e resulta que a nota de corte era un 7 e de repente ves aí na publicación de onte xente con un 2, con un 1, con un 3, co que sexa, vale? Iso é algo que podía pasar, e de feito pasou en case todas as especialidades. É dicir, xente que se baremou demais, lembrade que sempre recordaba, o sea, que sempre dicíamos baremade sempre demais polo que pasa agora co de reclamar o autobaremo, que se pode reclamar ata a nota máxima que puxache, vale? Entón, por exemplo, en cursos, sempre se metede cursos demais para asegurar o 2, vale. Entón, que pasou? Que habría moita xente que se baremou o tolo, vale? Pero esa xente que se baremou o tolo, realmente o que pasa é que agora non vai sacar praza aínda que este na lista na que ti non estás. Vale? É dicir, se a nota de corte do algoritmo foi un 7 e ti tes un 6, nunca vas sacar praza. Se ti te autobaremaches con un 12 e ao final conseguirecho reduce a un 2, ti tampouco vas sacar praza. Vale? Porque hai moitísima xente moito máis para arriba que vai ter moita máis puntuación que esas persoas, vale? Entón, a ver, eu podo entender que ao principio pode ser un pouco chocante que a xente diga, joder, vai injustiza, que a mí non me bareman a miña instancia cando teño máis puntuación que esta persoa si lle baremaron, vale? Pero é que o resultado vai ser o mesmo. Nin ti vas a sacar praza, nin outra persoa vai sacar praza porque había unha nota dun algoritmo, vale? Outro problema que ten habitualmente a xente é que non atopa esa nota de algoritmo. Oxe chamou, por exemplo, pola mañá e pola tarde que estive no local, chamou moitísima xente que eu lle explicaba isto, dicíalle, mira, é que hai unha nota de algoritmo, entón non, por iso non apareces. Entón, hostia, cal é esa nota de algoritmo? Vale, se queredes saber onde está e como consultar a nota do algoritmo, que digamos que é a nota de corte para que che baremen a túa instancia, iso está, eu sinto moito, pero teño que ir á página do sindicato onde traballo porque sei onde está, vale? Ides aquí, ensino público. En oposicións, dá igual que escollades corpo de mestres ou corpo de secundaria, calquera dos dous, vou escoller mestres. Entón, baixades, primeiro está o concurso de oposición extraordinario, e baixades ata onde poña concurso excepcional de estabilización, este é o concurso de méritos, vale? Entón aquí, buscades esta publicación que di esta publicación que di puntuación mínima para que a solicitude sexa valorada, vale? Entón abrídela, é que o que tedes é un documento coas puntuacións mínimas por especialidade, vale? Entón, tamén fixados, porque tamén vin confusións deste tipo, unha persoa que me dicía é que a nota media din para valorar a solicitude en inglés, non, en inglés non, era en unha cara 4, en filosofía. En filosofía é un 420. Claro, eu dixen, sí, un 420 é, pero na quenda D. Na quenda L é un 6,45, entón se ti te presentas pola quenda L, pois tens que ter mínimo 6,45. Isto da quenda D e a quenda L xa aproveito para explicar outra cousa. Na propia puntuación hai xente tamén que se lía porque na publicación, isto xa vos vai soar máis, que seguro que xa o tedes chapadísimo, nesta publicación primeiro o que aparecen son as persoas da quenda D, vale, vedes, quenda D e aquí quenda L. Por iso se empeza outra vez de novo a numeración, vale? Hai prazas distintas para cada quenda.
nas especialidades que as hai, lóxicamente. Entón, tede en conta iso tamén, vou beber un pouco. Ola, me asisteu moita xente en varias especialidades, algún dos últimos da lista autobraron menos a 7 puntos. A ver, Wonderful Sunset é o que estaba explicando antes. En ningún caso, pensade que hai moita xente tamén que pensa que esta xente que aparece aquí neste documento que é que vai ter praza. E non. Para saber a xente que vai ter praza hai que comprobar o número de prazas por especialidade, que iso ven na convocatoria, tamén vos digo agora onde se mira. Entón, se para filosofía hai ponlle 3 prazas, que non sei cantas hai, ou vese 3 prazas, fixadevos que vai haber tropecentas persoas máis. Entón, nunca se vai dar o caso de que se acabe toda esa lista e de que tivesen que recorrer a baremar xente que agora non baremaron. Iso non se vai dar, Se queredes ver a convocatoria para comprobar o número de prazas, que tamén é necesario se estades mirando estas cousas, pois iso é no mesmo sitio que estábamos antes, un pouco máis para baixo, onde ven este testículo tan largo. Un testículo é un texto pequeno, vale? Entón, onde ven este testículo, aquí en ligazón aparece a convocatoria, vale? E xusto ao principio da convocatoria veñen as prazas por especialidade, vale? Se hai máis de 30 prazas multiplican... A ver, a multiplicación está explicada no algoritmo na convocatoria. Non me acordo agora exactamente como era o algoritmo, pero iba en función do número, creo que de presentados e de prazas, ou unha cousa así. Unha vez ordenados, o tablamos do 124, quedanse coa nota menor e... A ver, non entendo moi ben o que dice aí CGP, pero o que fan é calcular unha nota na que vai haber tropecentas mil persoas a partir da cal non va a sacar praza, pero que as que xa non cheguen a esa nota xa nin siquiera as bareman, vale? Pero non teñades dúbidas por iso, nin vos comades o tarro, que iso está ben. É dicir, se tives en filosofía que hai unha lista de 200 persoas, pois igual só hai 10 prazas. É dicir, nunca se vai a acabar esa lista de 200 persoas. Tiene que vir unha catombe. Sí, claro, publican o baremo de todas as que superaron o algoritmo na autobaremación. A nota de esta de corte que vos ensinaba antes. Vale. Como se podía reclamar algo diferente ao modelo de reclamación? Non sei exactamente o que queres reclamar, pero ti cando fas unha alegación, aparte de achegar o documento e mo ver despois, tes tamén a posibilidade de escribir nun recadro. Entón nese recadro aí podes reclamar o que ti consideres. Ou incluso podes, ademais do documento de reclamación oficial, ti podes achegar un documento, un Word ou un PDF ou que sexa feito por ti con outro tipo de alegacións tamén. Vale. Entón, vale, creo que isto tamén xa queda explicado. Agora chega Cati Pushpin a canle, así que benvida de parte do conselleiro e máis miña tamén. Vale. Volvo ao guión para non esquecer nada do que teño aquí apuntado. Hoxe sí que teño guión, outro día non tiña, pero hoxe sí. Vale, despois, outro problema tamén co que se atopa moita xente, perdón, é o tema dos empates, vale? Onte xa me fixei aí no Discord, que, a ver, eu xa sabedes que eu intento contestar no Discord todo o que poido, pero hai veces cando saen estas cousas tal, que claro, o primeiro é o traballo, entón o Discord teño que abandonar un pouco, pero aínda así leuvos igual, e xa me fixei que rapidamente vos dabades conta en Discord de que había un problema cos empates, vale? Entón xa onte pola noite, o sindicato no que traballo xa publicaba isto sobre o tema dos desempates, vale? Está na canle da Telegram da Ciga Ensino, pois se vos queredes unir a ela, aí tedes a información esta sobre os desempates, vale? E ademais, hoxe mesmo, tedes tamén en Discord, aquí na canle de Info Oficial, onde publica a Consellería, tedes tamén, aparte das vacantes do CXT, tedes tamén unha nota informativa sobre os empates da propia Consellería, vale? Vou a poñer aí no chat, por se alguén quere botarle un ollo, por se non o vistes aínda, vale? Pero aí o único que explican simplemente é que os... Ola, Indebuxo, date por benvida de parte do conselleiro e máis miña, vale? Nada, como dicía,
O que di esta publicación dos empates é simplemente que as persoas están ordenadas alfabéticamente e que non se aplicou o criterio de desempate que había que aplicarse, ou que ten que aplicarse. E tamén o que di é que na puntuación definitiva da baremación provisional, aí sí que van publicar xa ordenadamente ás persoas, vale? Entón, por iso, efectivamente, como vistes ben no Discord, estaban ordenados por orde alfabético, eso non é o que dá as plazas á orde alfabética, lóxicamente, vale? Máis cousas que teño anotadas por aquí. Vale, agora imos ao paso máis tal. A puntuación definitiva sai en xuño. A ver, eu non teño agora mesmo a data para poder dicirvos hai tal data, vale? Pero sí que vos podo dicir son facer un resumo dos pasos que quedan, vale? O resumo dos pasos que quedan é agora está en prazo a reclamación á puntuación provisional. Dura todo o 10 de maio. A partir do 10 de maio, unha vez que revisen todas as reclamacións, que supoño que xa estarán niso, que non deixarán para o 10 de maio, entendo, senón sería imposible. Despois diso van publicar a puntuación, o sea, o mesmo documento que vistes hoxe, que vistes onte, pero definitivo. É dicir, tendo en conta as reclamacións. Puntuación provisional definitiva, ímos chamar. Despois diso, sae a adxudicación provisional de prazas, vale? E despois hai 5 días hábiles para reclamar esa adxudicación, xa sabedes, os que tedes praza en varias especialidades, pois tedes que renunciar a quedarvos só con unha se é do mesmo corpo. Aquí xa aproveito para comentarvos outra cousa que tamén dá lugar a moitas confusións no corpo de escola de idiomas e de secundaria, por exemplo, en inglés. Hai moita xente que pensa que está cerca de ter praza en escola de idiomas e como hai xente que está traballando en secundaria que vai renunciar á escola de idiomas, pero cuidado, porque a xente que está en dous corpos diferentes e que obtén praza por dous corpos diferentes non ten por que renunciar a ningún. Vale? Cando tens que renunciar é cando che dan en dúas especialidades do mesmo corpo. Pero son corpos distintos, podes ter a praza de inglés de secundaria e a praza de inglés de escola de idiomas. Que máis? Vale, agora ia mir aquí. Que dicides por aí? Se alguén se autobaremou con un 14 pois ten un 4 dese tipo. A ver, eso non ten incidencia ninguna. Alguén que se baremou con un 14 ten un 4 non vai sacar praza na vida. Nin de coña. Na miña universidade dime que non me dan o certificado. Mira, in debuxo, diso que iría falar tamén, pero vou falar agora tamén. O tema do expediente. Xa vin aquí unha pregunta en Discord, non sei se fuches ti. Aquí na canle onde vos digo que me deixades as preguntas para estes directos. Pois alguén quere deixar algunha. Aquí alguén puxo. Bo día, non sei se estou preguntando en lugar axeitado. Como teño a certificación académica da nota media calculada segundo o decreto, vale, ou como telo é na universidade na que estudaxe a carreira, vale? Pero aquí di, eu consultei, si debe ser a mesma persoa. Eu consultei a miña universidade e contestaronme que o meu título anterior estánche contando unha milonga, vale? Lembrade que no prazo do CXT contaba vos eu aquí, no prazo do CXT, no prazo de participación do concurso de méritos contaba vos eu aquí que vira xente con títulos dos 80 e dos 90, non sei se o teu in debuxo é anterior, supoño que non, ou si, non sei, pero eu vin xente con títulos dos 80 e dos 90 que pideu o certificado á universidade porque eu lle dixen que o pedira porque lle facía falta e a universidade ao final fíxollo. Lembrome incluso unha discusión con un rapaz ou rapaza, xa non me acordo, en Discord que dicía que en Madrid non llo facían. Eu dixenlle, teñencho que facer. Así que insiste ya a universidade, fai o que teñas que facer, pero o certificado, desde logo, que cho teñen que facer. Vale? E acabaronllo facendo. Entón, se na universidade vos din que non vos lo fan porque non sei que historia, porque é antigo, ou que é retroactivo, como che dixeron a ti, iso non é así. Vale? Así que aí tedes como vervos vos coa universidade e dicirle e explicarle as cousas, vale? Ou que o rapaz de Madrid creo que incluso fixera que chamaran os de Galicia a Madrid para explicarle algo así fixera, non me acordo xa moi ben. As vacantes definitivas do CXT. Non é hoxe o tema ese, así que non sei se procede. Pregunta pa Chucky, sin problema. Non vai sacar praza, pero fixo que outros con 8,6 non estean nin sequera baremados pola Xunta cando si se estiveron estaríamos de acordo.
Pero a ver, English teacher, eu entendo o que ti dis, pero que incidencia ten real iso na adxudicación de prazas? É que non ten ningunha, nin ti vas a sacar praza, nin esa persoa vai sacar praza. Sabes? Porque ti se non chegas á nota de corte do algoritmo, non vas a sacar praza. Unha persoa que abaremaron con 14 e que despois lle poñen un 2, non pasaría a nota do algoritmo, polo tanto, tampouco vai sacar praza. Entón, por que non? Estou explicando. Eu non sei se o resto de persoas que estás vendo este directo entendedes o que estou explicando, pero é bastante claro. É dicir, ti se ti te autobaremaches cunha nota inferior á do algoritmo, nunca vas poder sacar praza. Nunca. Pero a nota de corte faise polas notas da xente. A ver, a nota de corte faise pola nota do autobaremo e o número de prazas. Está explicado na convocatoria. Vale, entón, é que dá igual, faga como se faga, se non chegas á nota de corte nunca vas poder sacar praza. É imposible. Imposible. De feito, só tedes que coller a lista e mirar a puntuación que ten a xente que fai que vai ter praza. Pero facedo o que vos dicía antes, ida á convocatoria, revisado o número de prazas desa especialidade da que estades dicindo todo isto, e revisade as persoas que teñen praza e fixadevos cantas son as que non van a quedar praza, que vai haber tropecientas mil máis. Só sacan prazos que teñen máis puntos. A ver, non os que teñen máis puntos, senón os que teñen máis puntos e coincidan co número de prazas que hai. É dicir, se en filosofía, imaginaos que en filosofía hai 15 persoas con 15 puntos e hai 3 prazas. Pois porque teñas 15 puntos non che vai dar a praza. Será o desempate, porque só hai 3 prazas. Non sei. Bueno, eu penso que iso está bastante claro xa, non? Hai moita xente na listaxe que ten menos nota que a min, vale? É seguro que hai moita que ten máis nota que ti, moitísima máis, seguramente. Eu non estou nesa lista. Bueno, aí xa me perdí. Bueno, eu penso que está bastante claro este tema, vale? Se non debería estalo. Vale, máis cositas. Vale, vou abrir agora o documento, xa vou enfocándome xa un pouco máis á reclamación, vale? Para reclamar hai que ter en conta dous documentos, non? Xa o avisan ben na publicación da Consellería. Non dixen algo fundamental que é o prazo. Digo agora porque me lembrei agora. Tedes prazo ata o 10 de maio, vale? Para reclamar. Entón, aquí na página web da Consellería de Oposicións, edu.xunta.gal/oposicións, tedes aquí estes dous documentos, vale? Un di documento informativo recopilatorio de casuísticas de non baremación. Vou empezar e vou ir apartado por apartado comentándovos así as cousas que se me veñan á cabeza do que fun vendo hoxe da xente que veu reclamar e todo iso, vale? E despois o modelo de reclamación normalizado que tedes tamén que empregar para reclamar. Desto, despois do modelo este, vou vos dar un truquiño a ver se vos gusta. Vale, entón vou abrir este, que se descarga aquí no ordenador automáticamente, maravillosamente. Entón xa digo, vou ir así punto por punto e comentovos algunha cousa que vin por se acaso vos estades vendo algo na vosa instancia que non sabedes cal é a explicación ou que pensades que realmente hai un erro. Bueno, eu vou ir comentando varias cousas para, digamos, a ver se polo menos alguén lle abre un pouco os ollos. O plazo... Non sei de quen falas, Rei Apo. Non entendo o que estás dicindo. Un repaso o dos cursos que bareman e cales non. Sí, é o que vou facer agora. Agora vou dicir cousas dese tipo, vale? Bueno, aquí, por exemplo, no que xa está escrito aquí non me vou centrar moito, vale? Porque é un documento que podedes ler vos, vale? Xa de erros habituais, porque estos son erros que a Consellería publicou que viran eles moi habituais. Eu vou comentar outros a maiores dos que a Consellería veu moi habituais, que eu tamén vin e que tamén me parece que igual pode ser que vos non vos deades conta deses erros que puidastes ter, vale? Por exemplo, un erro moi habitual que vexo en moitas instancias que me preguntou moita xente é que imaginadvos que tedes máis puntuación que vos dá a Consellería da que vos... Necesito abrir o documento para explicarme mellor.
Necesito abrir o documento este. Bueno, eu penso que así vedes ben o documento. Vale, teño que coller unha de máis para baixo para poñer de exemplo, a ver. Esta, por exemplo. Vou usar unha persoa calquera, pero non é que nesta persoa pase o que vou comentar, vale? Vou poñela de exemplo porque é máis fácil de explicar así, vale? Hai moita xente que detecta... Hola, Maru Ferrei, benvida a canle de parte do conselleiro, é máis miña tamén. Imaginadvos que esta persoa, vale, sumase neste apartado, eu que sei, aquí suma 4,08, pero imaginadvos que ela puxera realmente 4,08, pero que a consellería lle deu máis. O sea, a consellería deulle máis puntuación aquí porque se equivocou e polo que sexa, é dicir, a consellería corrixe o voso autobaremo, vale? Pero o que non fai a consellería é despois sumarvos a corrección. É dicir, se a consellería corrixeu isto e che puxo aquí puntuación que ti non autobaremaches, ti valo ver reflectido aquí, ti aquí vas ver ao sumar os apartados estes que estades vendo aquí, ao sumar os apartados, ides ver que tedes máis puntuación da que aquí vos aparece, vale? E iso non se pode reclamar polo que dicimos do autobaremo. O autobaremo é vinculante e vai á misa. É dicir, o que ti puxache do autobaremo non vas superar nunca. Aínda que a consellería che correxixe aquí, aínda que a consellería che correxise aquí cousas, vale? Non sei se me estades seguindo. Vale? Se alguén está nese caso, eu penso que se vai dar conta. É dicir, hai xente que suma este 1, este 2 e este 3 e lle dá máis puntuación que a que aquí lle aparece, porque a consellería lle fixo correccións. Problema, que a consellería faiche correccións, pero non che corrixe o teu autobaremo. Vale? Tengo que parar un minuto. Vale, entón, esa foi unha das cousas que detectei e que me costou un pouco, sinceramente vos lo digo tamén, que eu non son aquí tampouco un sábelo todo, pois sinceramente deume que localizar o caso este. Hai un caso en AL no número 49 da lista, tal cual describo. Vale, pois perfecto, vale? Pero bueno, xa vexo que vos quedou claro, así que xa está. Vale. Despois, máis erros aquí neste apartado, por exemplo, isto xa expliquei moitas veces cando estaba en concurso, en prazo o concurso, pero bueno, volvo a insistir. O tema da baremación de, por exemplo, cando tes experiencia en escola de idiomas e te presentabas a secundaria, é outro corpo, polo tanto iba nun 3, vale? Hai moita xente que o puxo nun 2 e lle corrixiron un 3, vale? O tema da baremación do profesorado técnico non vou insistir máis porque xa o expliquei moitísimas veces aquí e ten que estar xa moi claro, e senón repasade vídeos anteriores, vale? Pero só digo un exemplo. Se ti te presentabas á especialidade, imos poñer procesos comerciais. Se ti te presentabas a procesos comerciais e tiñas experiencia en procesos comerciais, esa experiencia barema no 1.1 a 0,7 por ano. Pero se tiñas experiencia en calquera outra especialidade do corpo de profesorado técnico, iso non o podías poñer nun 2, aínda que agora sexan do mesmo corpo. Iso tiñas que telo posto nun 3. Vale? Vale? E penso que así de baremación deste apartado non vin así cousas máis salientables. O tema da nota media do expediente, bueno, disto xa falei aquí 1000 veces, acabo de falar ao principio deste directo. A nota media do expediente tiña que estar calculada conforme ao Real Decreto 1125/2003 ou ao protocolo SUC 23.3/2005, isto penso que é algún corpo en específico que agora non me acordo. O problema que saiu antes de xente que non lle fan na universidade este certificado conforme a este Real Decreto, o que tedes é que dar a paliza ata que vos lo faigan porque vos lo teñen que facer. Vale?
Despois, aquí no de posgraus, doutoramentos, premios extraordinarios, aparte do que xa tedes escrito aquí, eu sinceramente tampouco vin moito problema. Pode haber problemas se estás nun corpo no que tes que acreditar a tutela investigadora, pero bueno, non creo que haxa moita xente aquí vendo isto neste caso, e se a houvese, pois podesme mandar por privado que eu lo explico, vale? Despois, en outras titulacións universitarias, aquí que pasou moito? Pois moita xente que se presenta cunha titulación equivalente a efectos de docencia, que presenta tamén un título que é requisito xeral e que pretende que lle baremen a licenciatura que presentas primeira como requisito xeral que lle baremen, e iso non barema, vale? A mí non me baremaron documentos que constan nos datos da consellería. A ver, Silvia, pero que haxa datos que consten no expediente da consellería non quer dicir que sexan baremables, Non todo o que está na túa experiencia no teu expediente é baremable. Por exemplo, os cursos de innovación non son baremables e vas telos no expediente. Vale? A ver, English Teacher, por última vez, iso que dis que agora quedarías de 60 de 89, 60 de 89 non implica nada, porque non hai 60 plazas en ninguna especialidade. Porque supoño que és de inglés. Entón creo que hai 30 e 30 en escola de idiomas en secundaria. Entón, que máis dá que agora estarías de 60 de 89? Se só hai 80 persoas na lista esta que estás vendo, English Teacher non sei que, se só hai 89 persoas é porque hai moi poucas prazas. Entón, se estás de 60 de 89 nunca sacarías praza. E a persoa que se autobaremou mal tampouco. 31 plazas en inglés. Vale. O da nota media da universidade. A ver, o da nota media da universidade, se non che puntuaron, tens que reclamalo, claro. Pero tens que ter a nota media conforme o Real Decreto que levo comentando hai un cacho xa. Vale. Ainda me queda sin voz. Vale, despois aquí no de réxime especial, alégrome moito de que ninguén, absolutamente ninguén, me dixo nada de que non me puntuaron un B2, non me puntuaron o C1 de galego. Alégrome moito, porque iso é que polo menos vos chegou a información, vale? Entón, nada, aquí non hai nada a non ser isto que publicou a Consellería. Onde está? Isto dos técnicos superiores, os títulos de FP, que non valen equivalencias, vale? Isto aclarou na Consellería e tamén aclarou na reunión cos sindicatos que non barema, por exemplo, cando utilizache de acceso, pois, penso que era para a universidade ou para facer a carreira, unha cousa así. Pois tampouco baremaría, vale? Hai moita xente que efectivamente ven con un 0,2 menos que se corresponde con estes títulos de FP que efectivamente, pois, en moitos casos non van baremar. A ver, Crisbu, esa tamén foi outra pregunta que me fixeron. A ver, di Crisbu, a nota media barema se o certificado se emitiu despois do 28 de outubro. Home, claro que o teñen que contar. Vale, ainda que o certificado teña data posterior, porque ti date conta que os estudos son anteriores ao prazo. Entón aí ti estás vendo a nota media dun expediente de hai moitísimos anos, entón ten que puntuar. Vale. Despois aquí no 3.1 con as aclaracións da Consellería xa son suficientes e ninguén tampouco me tivo problemas co 3.1 e co 3.2 sí que hai bastante problema porque só contan o que aparecía na orde, é dicir, cursos, seminarios, grupos de traballo, proxectos de formación en centros e congresos. Vale? Non puntúan xornadas, actividades de innovación, moitos dos cursos que tedes, por exemplo, de contratos programa, tal, que en datos persoais á esquerda poñen aí innovación, tal, iso non me lo van a puntuar, vale? Nin talleres, nin encontros, nin obradoiros, vale? E penso que nada máis, non sei se me queredes preguntar algo así, algún erro que teñades na vosa tal ou tal, escribideme aí, vale? Entón, para que aparece xente na lista que está mal baremada e non vai ter praza? Pois esa xente aparece porque se autobaremou con máis nota da nota de corte que estableceu o algoritmo. Saben por iso. Pero claro,
Pero claro, se ti te autobaremaches mal e realmente pois vas ter un 2 é que non che valeu de nada autobaremarte mal porque non vas sacar praza. Vale? Por iso non vos preocupedes, o algoritmo está pensado para iso. Non hai duda aí. Achegar o título de bacharelato. Non sei a que te refires, pero penso que unha aclaración que ven aquí. Refírese a que se non empregaches o título para acceder á universidade e usaches outra cousa, pois que vale a que esa outra cousa. Vale. Hai algún motivo polo que non puntúen a suficiencia investigadora? Sí. Sí que hai. Vouche ler aquí unha cousa, vale? Esta información é da CIG Ensino, vale? Por se queres máis información podes chamar ali. Pero puntuación dos mestrados ou DEA ao profesorado que se presenta ao corpo 593. Para acreditar a tutela investigadora é preciso ter mestrado, DEA ou doutoramento. Quen non teña esas titulacións e prestase servizos durante 2 cursos ou 12 meses tamén se entende que ten acreditada a tutela investigadora. Isto é produto de sentenzas todo, vale? Non estou inventando eu. Como afecta isto ao baremo? A conselleira non puntúa o DEA ou o mestrado xa que é requisito. Si puntúa o doutoramento, xa que para telo é preciso ter un mestrado, que xa se tivo en conta como requisito. E para quen non ten esta titulación, bueno, isto xa nada, eu penso que con isto xa che respondín, non? Vale. Hostia, mi má, que canta cousa está despoñendo. Yo sí que estoy triste, non me baremaron na privada, se non che baremaron, reclamo. Estou aínda en proceso de explicar a reclamación. De momento estou cos preliminares. Os de Camilo José Cela de 110 horas feito nun mes puntúa. Debería puntuar, porque non vai puntuar. É un curso. Ok, entendido. Boas tardes. Para que me conten a experiencia na concertada e vale con enviada no certificado do colexio de inspección a vida laboral para que me... A ver, o que tes que entregar ven na convocatoria, vale? Busca o baremo na convocatoria a dereita, ven un cadro no que se explica o que tes que entregar para certificar os servizos na privada, vale? Aparecín baremada, pero son ocios. O posgrao de centro propio, nese caso de universidade, teria que ver ese posgrao eu para saber dicirche se che puntúa ou non. O tema de prazos de renuncia e tal, o do 31 de maio, Isidoro, vai no cambiar a consellería seguramente, vale? E seguramente fai coincidir o prazo de renuncias co do concurso estatal. Estou de 36 por infantil e baixo de min hai 19 persoas que se atobraran con máis puntuación que a min. Podo dicir que teño a prazo ao 100%. Eu ata que xa a adxudicación definitiva nunca diría que teño a prazo ao 100%. Igual até son 99, pero ao 100% non te podo dicir. Unha pregunta tonta, porque intuo resposta, pero se non subiches un curso xa non podes alegalo? Non. Non podes agora alegar novos méritos, eso sería alegar novos méritos. Coincidirán os prazos de renuncia entre as comunidades autónomas? A ver, eu non sei se vistes o que publicou a CIGA, vou poñer outra vez, sinto moito, pero é o que hai. Con respecto a esta pregunta que acaban de facer. Vou vola mandar aí no chat porque non me vou poñer a leo aquí, pero o que quero que entendades os que me estás preguntando por renuncias, tedes que ler este último apartado que pon renuncias, da ligación que vos vou mandar agora ao chat, vale? Aí vos vai. Que máis vexo por aí? Para que che valeme unha diplomatura, aparte do título, tens que presentar un certificado académico, que eu saiba non. Non sei se ten perdón. Olvidei meter un curso. Isto é o que me referiu a empezar o directo. Joder, é unha pena estes casos, sobre todo, non sei se é o teu caso, pero se por ese curso non consigues praza, pero non, agora non se poden achegar novos méritos, vale?
Hai 69, pero faltan as reclamacións. A ver, Tania, non me vou poñer agora a mirarcho porque tal. Pero pásate por un sindicato que che miren iso, home, para ver se te quedas un pouco máis tranquila. Por que a Consellería non publicou o novo criterio de baremación de orientación de primaria? É posible... A ver, esta pregunta é complicada, pero vou allá. A ver, primeiro, tens que ter en conta, claro, ti non tes igual esa consciencia porque non estabas na mesa sectorial, pero eu estive na mesa sectorial onde se conseguiu que puntuasen os servicios tanto de... Iso, eu estive na mesa onde se conseguiu todos os sindicatos, prefiro dicilo así, son máis diplomático que outros, onde todos os sindicatos conseguimos que baremaron o tempo de orientación, porque a primeira intención da Consellería era non baremalo, iso que quede claro. Entón, primeiro ten en conta iso, que se conseguiu que se baremase. Vale? E despois, ten certa lógica, aínda que eu entendo que non o ides entender porque estaredes afectados a todo o que ti queiras, vale? Pero eu explico o que hai. Ten certa lógica que sexa así, porque ti pensa que che baremen só desde cando estás consolidado é cando realmente aí, ao estar consolidado, ti podías escoller entre primaria ou podías escoller entre orientación. E ti voluntariamente escolliches orientación, pero podías ter escollido primaria, por iso eses son os que vos puntúan. E cando non estabades aínda consolidados, cando non estades consolidados, pois non vos puntúan. Se o pensas ben e razonas, ten certa lógica. Outra cousa é que por opinión persoal e todo o que ti queiras, que non estés de acordo, eu entendo perfectamente. Pero, igual que eu entendo iso, vos tedes que entender que, primeiro, non é unha especialidade. Non existe. Xa sei que é un chanchullo da Consellería, e todo o que vos queirades. Xo sei. Pero é unha especialidade que non existe que vos están puntuando. Iso por un lado. Segundo, que a intención da Consellería non era publicalo. Ou se publicalo, puntualo. E ao final puntúa. Entón, é o que che podo dicir. Están puntuando. Con ese criterio que ti dis que é novo, é que realmente nunca dixeron como fose puntuar. Entón, é o que hai. Boas noites. Os cursos feitos noutras consellerías deberían contar. Imagino que sí. Pero claro, eu sin ver os cursos... A ver, hai moitas preguntas que estou vendo que me estás facendo que acabades moito antes indo por un sindicato. Ide polo que vos queirades. A poder ser non viñades pola CIGA en Lugo, porque estou a tope. Ou estamos a tope os meus compañeiros. Pero ide a un sindicato que vos lo miren, que peixo están, carallo. Hoxe vas a explicar como reclamar. Si, estou niso. De feito, o que expliquei ata agora é como forma parte de como reclamar, Vale, porque o documento que expliquei é recomendable velo e agora xa vou seguir coa reclamación, vale? Tedes razón, vou ao gran, que me estou liando moito, non? Sí. Vale, Vale, como vos dicía, aquí tedes o documento que acabo de analizar que debedes ler vos na vosa casa para facer a reclamación e ter en conta que estades reclamando cousas con xeitiño, vale? E o segundo documento que é o que vos iba a dicir que vos vou dar un pequeno truco é o modelo de reclamación, vale? Que é este que vedes aquí e que podes descargar na página de onde acabo de descargar eu, que é da web de oposición, vale? Neste documento ides ter que cubrir cos vosos datos e aquí facer as vosas alegacións e cubrir o que vos piden, que é moi fácil, vale? O truquiño que vos digo, a ver, isto é un PDF. Entón, este PDF como tal non se pode escribir nel. Entón o que podes facer é ou imprimilo, escribir nel, asinalo e volvelo a escanear, ou eu non o fixen, hai veces que sí que faigo estas cousas, edito o documento e volo poño para que o poidades descargar e todo iso, pero nesta ocasión non o considerei necesario porque como son tan pequenos os socos que queda mal escrito a man e queda mal escrito ao ordenador, así que, pero bueno, que saibades que se ides a ilovepdf.com, vale, nesta página ilovepdf.com,
Nesta páxina, se pulsades aquí, PDF a Word, podedes pasar gratis este documento PDF a Word e vai volo pasar perfectamente e ides escribir nel. Poder escribir nel. Se alguén quere facer esa virguería, pois que a faiga. Eu escribiría a reclamación á man, vale? Entón, este documento é moi importante porque é obrigatorio, digamos, para facer a vosa reclamación ao concurso de méritos, vale? Unha vez que teñades descoberto este documento, a onde tedes que ir é a sede electrónica e buscar a vosa instancia. Pensade, sede electrónica de Seguridade Social, como que non. A sede da Xunta, vale? sede.xunta.gal. Lembrade que ao principio deste directo xa vos expliquei como buscar as instancias, no caso de que teñades máis de unha, e como saber cal é a que queredes reclamar, vale? Expliqueino ao principio do directo, vale? Entón, unha vez que estades na vosa sede e vos identificastes, vai vos aparecer isto, e aquí tedes que buscar a instancia que teña un código de procedimento que é ED001B, vale? Tedela que buscar. Se non vos aparecen estas tres primeiras, dades aquí onde pon ver todos buscar, vale? E ábrense vos todas. Eu non teño ninguna ED001B, pero sí que teño esta maravillosa imaxe, que xa non sei nin onde a teño. Teño que volver a buscala. Teño esta maravillosa imaxe e máis estoutra maravillosa imaxe. Dos. Vale. Vale, a vos, se participaste no concurso, vai vos aparecer algo parecido a isto. É dicir, si que vos vai aparecer unha instancia, ou varias, como este caso, é de 001B. Entón, na instancia que corresponda, lembrade que ao principio directo expliquei como saber cal usar se tedes varias, vale? Na que corresponda, o que tedes que facer é pulsar aquí onde di acción, vale? Cando pulsades en acción, vai vos aparecer unha ventá que pon alegacións, vale? O mesmo que se pulsades aquí, vale, vos vai aparecer isto que ides ver agora mesmo, esta pantalla, vale? Se pulsades ali onde acabo de dicir, pois as alegacións están aquí á dereita, vale? É dicir, tanto dunha maneira ou doutra chegades á alegación. Cando pulsades en alegación, agora sí que teño que ir outra vez onde estaba, que é a miña sede. Cando pulsades en alegacións, vale? A min ides ver porque o vou facer noutra instancia calquera que teño aquí, porque eu non teño do concurso de méritos, vale? Pero vos, cando pulsades en acción, só vos vai aparecer isto, alegacións. A min apareceme tropecentas cousas, a vos só isto, vale? Entón, cando clicades en alegacións, vai vos sair este aviso, pulsades en continuar. Vai vos volver a sair este aviso, que podedes pulsar aí para que non vos volva a sair, pero ainda que pulsades, a min polo menos saime seguido. E aquí, unha das preguntas que me fixaste xa ao principio directo era que se poñía en expediente. En expediente, se queres, non pos nada, e se queres poñer algo, dicía, se queres poñer algo, o que tens que poñer, fixadevos que aquí pon número de expediente e registro. Entón, volvedes para atrás e copiades aquí o número de expediente. É o registro, vale? Que tampouco é necesario, O sea, se o queredes facedio, pero senón tampouco pasa nada, vale? E poñedelo aquí. Xa digo, como que irades. Vai vos deixar seguir perfectamente sin poñer nada aquí. Despois aquí poñedes os motivos da vosa reclamación, vale? O que vos reclamedes, non ten máis complicación. E aquí en documentación que se achega, un documento vai ter que ser á forza o documento normalizado de reclamación. Despois, se achegades algo de documentación e imaginade que estades reclamando a nota do expediente, pois poñedes certificado académico, por exemplo, vale? Aquí ides ter que escribir algo, senón non vos vai deixar, lóxicamente, vale? E despois aquí, en unidade de responsable do procedimento, a min ides ver que me van a aparecer tropecentas mil, pero a vos só vos vai aparecer unha que é recursos humanos. Entón seleccionades recursos humanos. Eu vou escoller Augas de Galicia. Vos recursos humanos, que é o único que vos aparece, vale? E despois pulsades aquí en continuar.
Aquí é onde tedes que achegar os documentos, moi fácil, pulsades aquí en engadir documento, poñedes o título do documento, se é certificado académico, se é o documento normalizado de reclamación, documento normalizado de reclamación, vale? Guardádelo, agora pulsades aquí en examinar, buscades o documento que esteades a subir no vosso ordenador, non vos olvidedes de subir o documento normalizado de reclamación, vale? Que é, por se alguén ten dúbidas aínda, é este, vale? Tedes que subilo. E despois facedes o mesmo, pois, se queredes achegar a nota media, pois certificado nota media, gardades, buscades o certificado no vosso ordenador, e unha vez que o subades, pulsades aquí abaixo en continuar. Vale, a min dime que teño que achegar documentos, así que vou achegar 2 documentos calquera. Este PDF, bueno, encima da unha... Se vos pasa isto, é porque o título do arquivo non lle vale a sede electrónica, entón teríades que poñer outro título de arquivo. Eu vou cambiar de arquivo e listo, que acabo antes. Vale, entón xa están asinados os dous documentos, pulsades aquí en continuar, e agora aquí podedes revisar os documentos que estades presentando, pulsades aquí en asinar e enviar, se o estades facendo con chave 365 como a min, e cando vos chego o código poñedelo aquí, continuar, e xa estaría presentada a vosa reclamación. Se o facedes co certificado electrónico, pois asinádelo con autofirma, e xa está, vale? Traballo en orientación en primaria, en experiencia laboral puntuarme como de outra especialidades. Podo reclamar? É-me chantada, insisto. A maioría de cousas e preguntas que estades facendo son para velas en directo e ver e entender sobre todo, porque esta última pregunta, por exemplo, non entendo moi ben. Entón, ver realmente o problema que tedes. Entón, para iso, necesitas que lo vexa alguén en persoa. Entón, ti se és de chantada e queres vir a Lugo, pois mirucho eu. Pero pasade por un sindicato que están para iso, vamos a axudar, home, con este tipo de cuestións, vale? Podemos firmar con autofirma o modelo normalizado de reclamación. Entendo que o pasaches a Word. Se o pasaches a Word e o queres firmar con autofirma porque despois o pasaches a PDF, podes, porque non vas poder. A ver, os títulos da FP2 xa expliquei durante este directo, que se son equivalencias non puntúa e que se usaches para entrar na universidade, pois tampouco che vai puntuar. Pero iso está explicado, por se alguén quere ver máis pormenorizadamente isto, nesta páxina que vos vou enviar agora, vale? Está explicado aquí, a ver se o topo. Non se apuntou o título superior de FP se foi empregado para acceder á universidade, é preciso acreditar que se cursou o bacharelato, se non fose o caso. E nada, despois que os equivalentes non puntúan, que publicou tamén a Consellería, vale? Entón paso vos esta nova para aquí. Onde fai referencia á consolidación de orientación na orde? Non sei por non me perguntas iso, pero non fai referencia a iso porque iso non existe. O sea, non hai a especialidade de orientación convocada. Non sei se vas por aí. Non sei se vas por aí, pero bueno. Por si acaso. Vou pechar aquí un momento isto. Ata definitivo, non. A ver, eu hoxe, por exemplo, veo moita xente polo local preguntarme se creía que como estaba a cousa, se iba a sacar praza, se non ia sacar praza. Eu todo o mundo aos que viñeron era xente que eu tiña claro que sí que ian sacar praza, pero claro, non se lle pode decir claramente, mira, sí, va a sacar praza, porque eu que sei. Que pasou? Conselleiro, outra vez. Iso non se pode decir así tan claro, pero joder, eu se está claro, está claro. É dicir, se tes xente por debaixo que ninguén te supera no autobaremo, ninguén te vai pasar. Iso sería un exemplo claro de ter praza sí ou sí, non? É dicir, tampouco hai que vender tanta moto. Bueno, vamos a facer aquí unha raíz.
Mirade, estou un pouco xa ido totalmente, vale, estou super cansado, porque igual non o credes, pero estar aquí cansa de carallo. Así que se non vos importa, vou marchar, vou facerlle unha raid a unha canle que estou vendo aquí que está en directo, pero se tedes dúbidas e queredes que vos conteste algunha cousa máis, deixadema na canle de Discord preguntas Pablo. E prometo vir como moito a fin de semana, vale? Contestar todo o que me deixades nesa canle de preguntas Pablo de Discord, vale? Deixádemes aí que volvo como moito o fin de semana estou aquí contestándovos, vale? Ahora sinto moito, pero necesito descansar. Vale, así que nada, vemos no directo este de resolución de dúbidas de reclamacións que farei, pois seguramente a fin de semana, cando descanso un pouco. Vale, veña, chao.